Un home perdeu a vida esta noite en Cee tras ser atropelado por un coche que fuxiu. O incidente tivo lugar na estrada AC 445. O falecido é un veciño de Corcubión duns 50 anos. Cruzaba por un paso de peóns cando foi golpeado polo vehículo. O seu corpo apareceu a uns 20 metros do lugar onde se produciu o impacto. A Garda Civil busca o condutor e investiga se o turismo circulaba a máis velocidade da permitida. Máis temas de estradas, a autovía entre Lugo e Santiago, a A54, podería sufrir un novo atraso. Estaba previsto que as obras rematasen este ano, pero no Senado tratouse o asunto e non quedou asegurado que se vai a cumprir ese prazo. Unha nova demora trastocaría a veciños e transportistas que, segundo din, sofren a diario as retencións polo colapso na estrada nacional. Onte viña de Santiago e botei para pasar entre Arzúa e aquí Melide case 3/4 de hora. A veces a brexar porque se vedes o que está vendo aquí en estes momentos non chego a partir da 1. A partir da 1 eso é crítico. É imposible porque chegas á rotonda, hai moitísimo tráfico para vir aos supermercados que están todos aquí abaixo, pois tardas un montón. Boas tardes, martes 7 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Un sarxento da Garda Civil fora de servizo resultou ferido grave no concello pontevedrés de Soutomaior. Os feitos aconteceron ás portas da súa propia casa cando intentou mediar nunha lea entre varios individuos con obxectos contundentes e unha suposta débeda por drogas como fondo do asunto. O Garda Civil identificouse como tal cando intentou frear a agresión, pero aínda así resultou ferido de gravidade no rostro. Un dos implicados, o presunto moroso, contaba hoxe a súa versión dos feitos. Quedamos aquí e uns compañeiros veciños aquí de Arcade, trapicheros, eu son consumidor, e nada, viñeron a buscarme por unha débeda. Eran 3 ou 4 que estaban falando, 2 quedamos aquí e 2 vamos a por el. Co que me encontro, un con cadenas, outro con paus, e viñan a matarme. Co cal estaba o sarxento de Arcade de sorte na casa. Refugiei-me na casa, viñeron eles amenazaron ao sargento de muerte, ao can, pegáronlle ao sargento, 2 cabezazos. A Garda Civil segue a procura dos autores do atraco pistola en man a unha sucursal bancaria do Porriño. Os ladróns entraron na entidade armados e encapuchados. Ameazaron e ataron con cordas a empregados e clientes. Despois, fuxiron cos cartos da Caixa Forte, un botín de miles de euros. En o Galicia Noticias de hoxe presentaremosles a Diego, un axente da Policía Nacional que auxiliou unha peregrina atragoada nun restaurante de Padrón. Este Policía Nacional, Diego, estaba fora de servizo comendo coa súa familia cando se lle presentou a emerxencia na mesa do lado. A rapidez coa que actuou salvoulle a vida á muller. Escoiten. Estábamos disfrutando da comida nun momento que na parte de atrás nosa, nas espaldas, había unha mesa de 6 ou 7 peregrinas pedindo auxilio. E no momento que nos giramos, vimos a unha señora xa con síntomas de que estaba se afogando e cos labios xa un pouco azules e empezando a perder a consciencia. E nese momento, sin dudalo, fixen a maniobra de Heinrich e nun primeiro momento non expulsou nada, pero na segunda vez xa expulsou o trozo de carne que estaba producindo o atragantamento. Tráxico suceso a pasada noite en Cee, un home de 56 anos, veciño de Corcubión, morreu atropelado sobre as 11 da noite tras ser alcanzado nun paso de peóns da avenida de Fisterra por un vehículo que ademais fuxiu. A Garda Civil confirmou que busca o ocupante ou ocupantes dese coche que provocou o accidente. O accidente tivo lugar neste punto da estrada AC 445 xusto no límite entre os concellos de Corcubión e Cee dentro das fronteiras deste último. Trátase dunha zona con iluminación artificial de abondo e con boa visibilidade. O falecido, originario de Muxía e moi coñecido na zona, circulaba a pé cruzando ou moi preto do paso de peóns cando foi alcanzado por un vehículo. O impacto, supostamente provocado por un BMW de cor escura, segundo algunhas testemunhas, levouno por diante e desprazouno uns 20 metros ata onde aínda hoxe se apreciaban restos da intervención nocturna dos equipos de emerxencias. Crese que o coche circulaba a unha velocidade inadecuada precisamente pola falta de pegadas de freada e pola violencia do impacto.
Cando chegaron ao lugar os membros de Protección Civil de C, o peón xa morrera. Tamén acudiron varias patrullas da agrupación da Garda Civil de Tráfico co fin de esclarecer os feitos. Hoxe mesmo aínda algúns membros de paisanos revisaban o lugar. O suceso provocou conmoción nas vilas de C e Corcubión. O equipo de investigación de sinistros de tráfico con base en Santiago fíxose cargo da investigación para tratar de dar canto antes co paradoiro do responsable ou responsables deste tráxico accidente. O de onte non foi o único atropelo que se produciu en C nas últimas horas. Esta mesma mañá outro peón de 46 anos foi tamén alcanzado por un vehículo preto de aquí e tivo que ser trasladado ao Hospital Virxe da Xunqueira con feridas de consideración. Foi aparatoso, pero tivo consecuencias menos graves. Este accidente en que se viron implicados 2 camións e unha furgoneta foi na autovía A6, altura das Nogais, esta madrugada. Un camión foise contra os 2 vehículos do Servizo de Mantemento de Estradas que estaban estacionados nunha zona delimitada onde se están a facer obras. O condutor saíu ileso e non houbo ningunha outra persoa implicada. Pois as obras da autovía entre Lugo e Santiago poderían acumular un novo atraso. O seu remate estaba datado para finais de ano, pero o tema tratouse no Senado e alí non se asegurou que se vai a cumprir ese prazo. Un novo atraso que trastornaría a veciños e transportistas que aseguran sofrir a diario as retencións polo colapso da Estrada Nacional. 8.000 vehículos circulan a diario polo centro de Melide, 800 son camións. Unha locura. Ademais, bueno, para a ambulancia e para todo, que vese moi negra para andar. Cando hai unha emerxencia ou eso, e bombeiros, vese moi negro aquí. Aos camións custalles xirar e aos peóns cruzar. E a situación complícase máis ao mediodía. E todos os días hai atascos, todos os días. Pola mañá, pola noite, polo mediodía, todos os días. É imposible porque chegas á rotonda, hai moitísimo tráfico para vir aos supermercados que están todos aquí abaixo, pois tardas un montón. Onte viña de Santiago e botei para pasar entre Arzúa e aquí Melide case 3/4 de hora, ás 8 da noite. Entonces é o que temos. A solución chegará coa apertura total da autovía Lugo-Santiago, a A54. E ojalá que abran xa, porque estamos hasta os veciños hasta aquí. Que despois estaremos aliviados. Pero o remate das obras podería sufrir un novo atraso. O tema tratouse no Senado e ali non se asegurou que se vai a cumprir o prazo de que estea rematada a finais de ano. Es que se ha empezado, pues por lo menos ya que finalicen ya. Eu penso que para que termine no ano, bueno, no que queda de ano, parece máis complicado. Veno complicado os veciños e tamén os transportistas que usan este traxecto a diario. De desamparo ante esta situación, porque xa non é o primeiro retraso que se comete nela, xa iba a estar aberta para o ano pasado, despois vai estar neste, pero ora vense que ese tramo non se ve obras, de feito, nos que pasamos, pois antes víase algunha evolución ao principio, ora non se ve movimento por ela. Quedan por rematar 16 kilómetros, pero é o treito máis complicado, con moitas pontes e onde apareceron restos arqueolóxicos que adiaron as obras. Da seguinte historia xa lles falamos en titulares. Quedaron en liberdade os 2 individuos detidos por pegarlle o máximo responsable da Garda Civil de Soutomaior. Ocorreu no día libre do Sarxento, cando o axente quixo frear a agresión a unha terceira persoa que se refuxiou no seu xardín. Esa primeira víctima contábanos hoxe que todo empezou por unha débeda de 40 euros. Citaron o preto da igrexa na parte alta da arcade e a cousa xa pintaba mal. De faltar a la palabra y de ser un puto ladrón y mierdas, no. ¿Tú sabes lo que tengo en el salón de mi casa, payaso? Bueno, vas a flipar. Te van a caer tantas hostias en un segundo que no las vas a ver venir. Pero quen fala non ia só. A vítima, un home toxicómano de 36 anos, encontrouse de fronte cun grupo. Querían cobrar unha débeda de 40 euros que lle puideron sair ben caros. Prome que non era unha persona sola, eran 3 ou 4 que estaban falando, 2 quedamos aquí e 2 vamos a por el. Co que me encontro, un con cadenas, outro con paus, e viñan a matarme. Botou a correr cara a casa por unha costa que se fixo longa, polo que buscou refuxio na casa do sarxento comandante da Garda Civil de Soutomaior. Sorte diso. Temín pola miña vida, collí unha pedra, o primeiro que fixen, intentar defenderme, pero mirei que eles viñan hacia min, e fun hacia a casa a primeira que topei,
coa cal estaba o sarxento de Arcade de sorte na casa. Os agresores non se detiveron e pese a que o axente de Paisano e de Día Libre se identificou, arremeteron contra el. Viñeron eles amenazaron ao sargento de muerte, ao can, pegáronlle ao sargento, 2 cabezazos. Detiveron aos 2 que chegaron ata a casa. Son, segundo nos conta a primeira vítima, os seus camelos habituais, veciños tamén de Arcade. Por iso ten medo, moito medo. Estou amenazado de morte. Temo pola miña vida, porque estes son trapicheros, conocen a xente, poden pagar pola miña vida. Os 2 agresores quedaron en liberdade con cargos malia as ameazas de morte que seguen en pé. Total, por unha débeda de 40 euros. E a Garda Civil segue a busca dos varóns que onte atracaron encapuchados e armados unha sucursal de Abanca no Porriño. Foi todo moi rápido e ninguén na contorna se decatou de que dentro estaban atados de mans 3 empregados e un cliente da entidade. Hay que ir a la grande, a la peatonal. Yo tenía que hablar con el director. No está operativa, hay que ir a la grande. Incerteza entre os clientes desta sucursal bancaria no Porriño que hoxe estaba pechada ao público. Recuperanse do susto da xornada anterior en que 2 homes entraron tapados e armados e encanonaron e ataron os 3 empregados e un cliente que estaban nese momento no interior. Vaya por Dios, pues no sabía de nada. Si eso que soy vecina de ahí mismo. Vine ahora aquí, por eso no... Está cerrada, non me enteré por motivos. Eran as 2:15 da tarde, hora que a sucursal pecha ao público e reconta o diñeiro. Os atracadores esperaron os 30 minutos que tarda en abrirse a caixa forte de apertura recordada e marcharon co botín. A cifra non trascendeu, pero serían milleiros de euros. Y yo salí a las 2:10 de casa y esto estaba tranquilo. Si estaban dentro o no, no lo sé. Que yo me enteré esta mañana. O sea, no me enteré de nada y vivo aquí. O sea, que no tuvo que ser todo muy silencioso porque no tengo ni idea, vamos. Eu que mirei pola tarde foi un coche da Guardia Civil ali aparcado, solo, toda a tarde, e non mirei máis. Despois fun ao centro e así que supen que atracaran con a escopeta recortada e todo eso, sí. Hai un par de anos, esta mesma sucursal foi obxecto doutro atraco. Estaban arreglando a calle, entraron con 2 tíos con roupa de albañil e iso todo e tamén a levaron. A Garda Civil busca os 2 varóns que fuxiron deixando atados de mans os empregados e o cliente no banco. Pola forma de actuar, os investigadores sospeitan que son profesionais que coñecen ben a mecánica de funcionamento dos bancos. 10 persoas foron detidas, unha delas en Vigo, no marco dunha operación internacional contra a fraude alimentaria. A Garda Civil incautouse de 11.500 toneladas de produtos ilícitos e case 1,5 millón de litros de bebidas, na súa maioría alcohólicas. Os produtos retirados do mercado estaban valorados en máis de 95 millóns de euros. Entre eles hai falsificacións de denominacións de orixe e indicacións xeográficas, como viño e aceite. Tamén atoparon cereais, froitas, hortalizas, produtos cárnicos, peixes, mariscos ou produtos lácteos. Na cidade olívica foron intervidas toneladas de produtos conxelados con data de consumo vencida e en malas condicións. A máis dos 10 detidos, 29 persoas máis están a ser investigadas como presuntos responsables da estafa. E as forzas de seguridade investigan as causas dun incendio que se orixinou na tardiña de onte nunha antiga fábrica de leite de Melide. Os equipos de emerxencia derono por controlado de madrugada, pero esta mañá reactivouse o lume e os bombeiros de Arzúa tiveron que volver a intervir ata que quedou completamente extinguido. Un novo aviso volvía a desplazar esta mañá os bombeiros de Arzúa á antiga fábrica de leite. Novamente, traballos de arrefriamento. O material queimado eran madeiras e tiñan moita carga térmica. Volveuse a reiniciar a primeira hora da mañán de hoxe, ás 8:15 volveu a entrar outro aviso e volvemos para refriar e acabar de extinguir por completo os rescoldos, as brasas que quedaron no fondo de todas as madeiras apiladas, inda que extinguimos con forza e botamos unha boa capa de espuma de noite e tal, pero ao largo do tempo e da noite, pois, eso sigue aí. Orixinouse onte a tardiña, a voz de alarma deuna unha granxa de vacas da zona.
Ás 9 menos cuarto do día de onte, cando viñamos hacia aquí xa nos confirmaron que era unha bella nave de René Picó que leva abandonada, que era a posibilidade de que tuera líquidos inflamables e material inflamable. Comprobamos que o incendio era menos do que se esperaba, era todas as tablas e as madeiras onde antiguamente se facían e apoiaban os queixos que estaban apiladas contra o fondo da nave, que era o que ardía, tiña bastante carga, atacamos aí e conseguimos baixar o lume e intentar apagalo. Quedou extinguido de madrugada. 3 bombeiros traballaron arreo nunha intervención complicada. Estaba afectada a parte de atrás da nave, co cual o resto da nave non ten problema ningún. Foi moi laborioso porque botamos hasta as 1 da mañán aquí, que é onde deixamos completamente extinguido, tensionado seguramente. A xente entraría para roubar o cobre, metal e ferro, todo o que poidera e para facer o que non se debe. Os traballos de arrefriamento continuaron ata este mediodía. Levan anos denunciando o estado de abandono dunha antiga vivenda que co paso dos anos foi refuxio para ocupantes ilegais. Reyes. Sí, trátase desta casa do barrio de Ultramar que, segundo nos contan os veciños, leva máis de 20 anos abandonada e a súa situación, lonxe de mellorar, empeorou. Tras acoller diferentes inquilinos, a finais deste verán, esta porta apareceu reventada e vemos que a entrada está chea de enseres rotos e de lixo. Desde o Concello informan de que se os propietarios non deixan inspeccionar o inmoble, van pedir unha orde xudicial de entrada para os técnicos municipais. Como caiga todo encima, madre mía, ya no hay techo ni nada, joder. Y ese es el cuadro eléctrico también, nada, hay de todo. Y debían de entrar alguien, a lo mejor adentro, que hai meos e cheira capestes. Pero había como cousas tiradas por aí pola escaleira, non sei agora, estamos. Sí. É a situación coa que conviven os veciños deste barrio de Ultramar. Leva moitos anos, isto a máis é unha porquería. Lleva muchos años, máis de 20 años o 30. Ya le pusieron unos papeles ahí, pero vuelan. Eso tiene que coger al dueño o quien sea. No puedo decirles porque no lo sé. Pero es un asco que ver todo eso así en una calle donde pasa mucha gente. E contan que ás veces mesmo serve de acubillo para ocupantes ilegais. Ve todo. Veciños, uns bons, outros malos. Nunha temporada houve ocupas, pero ahora xa, bueno, fai pouco quitaron as bicis de aí, así que alguén entra aí. Sí, aquí entra xente a dormir. A máis, temen que a falta de mantemento provoque desprendementos ou mesmo un incendio. Si tiran unha cerilla de noche esta semana, arde todo isto. A mí me disgusta un pouco porque isto pode venir para abajo. Al non haber nadie, mira, hai plantas, yo que sé. Isto é un peligro para todo. Nas últimas horas, o Departamento de Urbanismo procedeu a citar os propietarios dos distintos andares deste inmoble da carretera de Castilla para que autoricen a entrar a técnicos municipais para constatar o estado do edificio. E no caso de que non dean autorización, desde o Concello informan de que procederán por vía xudicial. En Ourense, os veciños da rúa Verea Bella din sentirse abandonados. Piden que se regule o aparcamento de vehículos e se acondicione a zona para solucionar os problemas de mobilidade. Reclaman, ademais, a renovación da rede de saneamento con máis de medio século de antigüidade e avarías continuas. Son as dificultades coas que se atopa Guillermo para acceder á súa vivenda e un dos máis de 100 veciños que viven na Verea Bella, a maior parte xente maior. Non lle dá gana. Os coches aparcan, chegan aquí, ademais non lle digas, oye, que non se pode aparcar que... Nada, hasta nos poñen os coches nas escaleras para baixar para os fellós, chamamos a policía aquí e non ven nadie. Pero os bomberos ya non podían pasar por aí para el pabellón de aí, que había un incendio. Sencillamente esto está a tope de coches y cierran la calle y no coge un camión. El de la basura muchas veces nos ha tenido que dar la vuelta. Imagínate si pasa algo, hay un incendio así. Marcha atrás ten que sair o camión do lixo ante a imposibilidade de dar a volta. As fochancas e a caída do muro complican aínda máis a mobilidade. El muro ese cayó. Ya fue un coche abajo un día también. Pusimos esas cosas, esas tiras para que vea la gente que, claro, que nos acerquen ahí porque van al agujero. Estamos así, aquí, aniquilados e todo abandonados pola gracia de Dios. E hai que regular, poñen unhas señales, como aquí, onde estamos agora, aquí poñen unhas señales
que isto é un camiño que non é para aparcar, que fixeron para nos poder pasar. A antigüidade da rede de saneamento e todos os problemas aos que se enfrontan o edificio de Julián xa sufriu varias inundacións nos baixos. En 4 meses pasoulle ao veciño, e incluso saliu ao pasillo. E agora é un cheirume que non... Son moi vellas e se chove un pouco, non sei polo que é, pero o ano pasado 2 veces. Piden que se aproveiten as obras do Parque de Canedo para renovar as tubaxes. Sé que nos van a meter unas tuberías muy grandes para el desagüe de las piscinas. Entonces van por donde van nuestros desagües. Nosotros lo que le queríamos era que hicieran una renovación de los desagües que tienen más de 50 años de las viviendas y están dando muchos problemas. Actuacións imprescindibles, din, para a habitabilidade destes bloques de vivendas construídos hai máis de 50 anos. Atención á seguinte historia. A vocación non entende de horarios. Deixouno claro un policía de Ribeira que, estando fora de servizo, lle salvou a vida a unha peregrina en apuros. A muller atraguárase cun anaco de carne nun restaurante de Padrón. Por sorte, esta xente estaba na mesa do lado. Un rapaz apuñalado en Vilagarcía, unha muller que intentou suicidarse en Corrubedo. Non é a primeira vez que esta xente lle salva a vida a alguén. Pero desta volta non estaba de servizo, senón comendo coa familia nun asador de Padrón. Na parte de atrás nosa, nas espaldas, había unha mesa de 6 ou 7 peregrinas pedindo auxilio. E no momento que nos giramos, vimos a unha señora xa con síntomas de que estábase afogando e cos labios xa un pouco azules e empezando a perder a consciencia. A muller, unha peregrina inglesa duns 60 anos, atragoárase cun anaco de carne. Estaba ao borde da asfixia e Diego actuou sen pensalo 2 veces. E nese momento, sin dudalo, fixen a maniobra de Heimlich e nun primeiro momento non expulsou nada, pero na segunda vez xa expulsou o trozo de carne que estaba producindo o atragantamento. A muller puido rematar o camiño grazas á rápida intervención de Diego, que actuou axudado pola formación en primeiros auxilios que reciben os axentes e tamén por unha vocación que non descansa. Sáleche como unha chispa que te sale e te fai actuar e actúas e non pensas, fase e xa está. E claro, a satisfacción personal é brutal, porque axudarlle a unha persona e salvarlle a vida neste caso é unha satisfacción enorme. Satisfacción persoal e orgullo pros compañeiros que dende o sindicato CEP propoñen condecoralo co seu ingreso na Orde do Mérito Policial. As termas da Chavasqueira en Ourense reabriron hoxe para o público 6 anos despois do incendio provocado que deixou as instalacións reducidas a cinza. O complexo mantén a súa estética de inspiración xaponesa, pero adaptado ás normas actuais de seguridade, accesibilidade e sostibilidade. Entre os primeiros visitantes atopamos satisfacción polo resultado da reconstrución do recinto. A máis das pozas, o recinto conta con sauna, cabinas de masaxe onde ofrecerá tratamentos de beleza e relax. Quixen vir á apertura, porque me gustaba, a min gustame estrenar as cousas. Espectacular, sí, espectacular. Vexo ben, eu viña moito antes, aquí antes de Cardera. Gusto moito, a agua daqui ten moitos minerales, moito azufre. Eu penso que a esencia é a mesma. A auga, a calidad da auga sempre vai ser a mesma. Eu teño moitos problemas, sobre todo fibromialgia, me vai moi ben. A alma, se pode decir así, é a mesma, a verdad que séntome como que si nunca hubiera pasado o tempo. Atopar o cebreiro nevado é quizáis unha das paisaxes máis esperadas polo peregrino que fai o camiño nos meses de inverno. En días de outono como hoxe, a estampa muda de tonalidades e ten outros atractivos que imos ver da man dos camiñantes que esta mañá pasaron pola montaña Lues. E é que o outono é a estación idónea para as escapadas de montaña. Imos en directo ata o cebreiro. Paula, que ambiente se respira hoxe por aí? Ola, Raúl, pois nestes momentos estamos a unha temperatura moi agradable, en torno aos 20 graus, que agradecen efectivamente os peregrinos que acaban de facer unha subida moi intensa hasta esta fermosa vila do Cebreiro. Peregrinos porque sí, o Camiño de Santiago non perde tirón aínda en outono e de feito son a baixada das temperaturas e tamén da masificación os motivos polos cales hai peregrinos que se deciden por facer o camiño nesta época. Aquí atopamos hoxe moitos peregrinos estranxeiros, especialmente asiáticos e tamén de Centro Europa, e os españois os que atopamos son xubilados que poden facer o camiño cando queiran e tamén aquelas persoas que collen as vacacións para facelo nesta época. E tamén atopamos ollo turigrinos, un concepto que recolle a todas esas persoas que veñen a facer turismo, pero sen claves relacionados co Camiño de Santiago, pero nin camiñan nin durmen en albergues.
Yo creo que es la mejor época, porque no aprieta tanto el calor. Bueno, en Castilla sí que nos ha apretado bastante, pero es una época bastante llevadera. Es que en verano esto tiene que ser insoportable, vamos, de gente y de calor. Los paisajes son distintos, eso es precioso, con todas las hojas así cuando caen, es precioso. Esta subida do Cebreiro, que no se la pierde nadie, porque es muy bonita, porque aunque es muy pesada, vamos, es que se agradece. Porque vas parando y ves un paisaje, es que es tremendo. Hacemos en etapas, porque al trabajar lo tenemos que hacer en etapas, y en octubre nos va muy bien. Yo creo que más bonito es en otoño, yo creo, ¿eh?